Bueno, reanudamos a sesión de tarde. Vos escollestes estar nunha mesa de mediación lectora. Os integrantes da mesa vai nos presentar Julio, pero como a él non o presenta ninguén, pois vou non presentar eu. Julio, como tedes aí no dossier, é unha persoa que ten moita experiencia en mediación en clubs de lectura de diferente tipo. Neste momento xa non está na docencia, está en estado xubiloso, como di él, pero sigue sendo mediador de lectura. Nos vimos a necesidade de volver a falar de mediación lectora, aínda que todos somos mediadores de lectura, estamos facendo esa función, pois nos parecíanos interesante, sobre todo porque das 4 persoas, 3 tiveron algún contacto co estudo que se presentou esta mañá de reforzar determinados aspectos da mediación. Entón, pois vou vos deixar xa con Julio, que vai presentar e vai levar esta mesa. Pois boa tarde. Esperemos que se cumplan os dous principios que creo que esperamos todos como mediadores. O primeiro, refrendarnos. Creo que todos vamos levando unha práctica. O que esperamos de inicio é que realmente o que estamos facendo o facemos todos, o fai a colectividade, de alguna forma nos está dando aplauso. E o segundo é somos capaces de dar algún tipo de receta, algunha cousiña que poda axudar para poñer en práctica que salan daqui ideas. Entón, vamos a iniciar para falar de mediación lectora, porque hasta ahora, estuvose falando fundamentalmente nas persoas que reciben a mediación, pero eu creo que é heroico a función do mediador, sobre todo tal como se ten que mover moitas veces en situacións dificultosas. Contamos para ello con 3 persoas con percorridos distintos. Xa iredes vendo conforme depois cando se presenten. Vamos a ver unha persoa responde máis a cuestión de grupo, de un traballo en grupo, de feito van rotando moitas veces na coordinación. A segunda persona, Eva, pois é unha persoa que neste momento está traballando nun club de lectura que non está relacionado con o mundo escolar, pero sigue en contacto, traballando tamén, como xa presentarei despois, con clubs de lectura tamén relacionados con o mundo escolar. E despois, a última persoa, Juan, pois xa veredes como el achega aos libros todo este mundo das artes, a radio, a música, o cine, etc. Os seus acentos estarán dependendo, en principio, da exixencia da contorna, segundo, da conformación dos grupos, e terceiro, da sensibilidade persoal. Ana Cruz Castro, profesora de inglés no IES A Basella de Vilanova, no contacto que tiven con ela previa, recalcábame este punto que dixen antes, que son un equipo que traballan moi incardinadamente coa biblioteca e que ela ven como portavoz do grupo e que, como tal, os méritos deben de considerarse compartidos. A vida no centro, xa veredes, é un fervedoiro de propostas, charlas, saídas, proxectos, relacionado fundamentalmente co club de lectura, teñen especial querencia con 2 seccións. Teño un libro, que eres un libro, e Criticando na Basella, que despois poñeremos aquí unhas pequenas líneas. Seguinte persona, Juan, porque teño así por este orden. Profesor de música no IES Lamas das Quendas de Chantada, leva 2 anos como responsable do club de lectura, e aquí hai que falar de 2 relacións curiosas. A primeira con Eva. Non sei se directa ou indirectamente, ahora xa sei que directamente, porque poden coñeceros persoalmente, xa que o iniciado por ela ten agora continuidade con Juan. E a segunda, como Porriño, estuvo impartindo clase nun momento e compartimos amistades comuns, con xente coñecida común. Moveu este ano a preto de 100 persoas, de ESO e bacharelato mesturadas, xa explicará como fai. Profesorados, nais e pais e amigas. Non adianto, pero vense as temáticas moi suxerentes, tocando todos os xéneros. Teñen unha sección as outras, que é moi curiosa, depois xa nos falará el que pasa con esa sección,
e presentaron dúas obras de teatro, andan a facer curtas, xogos de rol, radio, en fin, hai asunto para despois. E finalmente Eva, profesora de Lingua Castelá e Literatura, este ano está en comisión de servicio no IES Leiras Pulpeiro de Lugo, ata agora a súa praza tiúa no IES de Quiroga, xa que ten destino no Videiro Curso no IES Díaz Castro, non? Ben, creou e xestionou clubs de lectura no CPI de Guntín, na Universidade Laboral de Ourense e no IES Lamas de Quendas en Chantada. Na actualidade é membro do Club de Lectura Lecturas Leirantes no IES Leiras Pulpeiro, do Club de Lectura de Librería Trama Lugo Patrimonio e do Club de Lectura de Cómic da Biblioteca Nodal. Persoa responsable do Club de Lectura Libromanía no IES Quiroga e do Club de Lectura da Casa Museo Manuel María en Outeiro de Rei, que depende da Fundación Manuel María de Estudios que sairemos. Esta experiencia, un club de lectura que non depende dun centro educativo, vai ser unha magnífica oportunidade para poder falarnos dende unha perspectiva específica e enriquecedora. Para iniciar a charla, fago unha breve introducción definindo un mediador ou mediadora, que curiosamente estivo vinculado inicialmente ao conflito. Mediador, tiña que haber unha guerra no medio ou algo así, non? Por sorte, nada ten que ver cun achegador de solucións en situacións dolorosas. Definirémolo como un axente favorecedor de sociedades lectoras. Como fai? Penso que desde 3 puntos de vista. Propiciando procesos de diálogo que están proceso de diálogo en 3 vías, con eles mesmos, con aqueles que comparte espazos e co mundo. Segundo, desplazando sobre as persoas que están a vivir esa experiencia o valor do texto. E terceiro, axudando a construir unha identidade lectora no seu espazo persoal. Cal é o valor da mediación? Valor inmenso, case moitas veces de fazaña heroica, tendo que sortear atrancos dificultosísimos. Penso que podemos sentirnos identificados con frases como estas. Bueno, aquí supoño que subjetivamente estou dicindo, non? Pero creo que non me impliques que non teño intención de colaborar, ou non me evidencies coas túas suxestións motivadoras, ou esta xa que non magoa tanto, non molesta tanto, implícame, pero damo feito. Menos mal que non estamos sós, que os grupos, as comunidades lectoras, a confluencia de boas prácticas, por descontado, tamén existe. Que axunta un mediador aos clubs de lectura? Por sintetizar, mencionarei 8 rasgos, pero veredes que ao longo da charla sairán máis. Estes son, na miña visión, liderazgo, capacidade de xestión, capacidade de traballo, implicación e compromiso, flexibilidade, inmunidade ao desalento, nin críticas, nin burocracias, nin vacíos existenciais, poden con eles, intelixencia social e ideas. Bueno, a miña parte termina entonces, abrimos boca, que mellor que presentarvos. Eu apunto estas preguntas, pero bueno, podedes ir facendo como por onde vodes a fazer o acento por onde deseades. Como volvede na mediación, que singulareza teñen os vosos clubs e falemos de temáticas. Sí, sí, se queres. Bueno, eu recordade que estou no IES Abasella e que somos un instituto de ESO e de bacharelato. Temos clubes de lectura de primeiro ciclo, de segundo ciclo, de bacharelato, de adultos tamén, integrado por docentes e non docentes. E somos un equipo, como ben dixo antes Xulio, non? E somos un equipo, ademais, que está moi en consonancia, moi integrado dentro da biblioteca escolar. E, de feito, eu penso que, no meu caso persoal, sin a miña coordinadora de biblioteca e do club de lectura, non podería facer o meu traballo, porque realmente as expertas, as que entenden todo isto, son elas.
Eu cheguei a este instituto fai 2 anos, Raquel propúxome facerme cargo dun dos clubs de lectura de primeiro ciclo da ESO, no que eu non tiña moita experiencia previa, pero aceptei, porque me gusta meterme en problemas a veces, digo problemas entre comillas, porque é algo que nunca fixera e non sabía se o sabería facer ou se iría ben o tema, non? E non me arrepinto en absoluto, primeiro polo alumnado que está no club de lectura, que creo que é un espazo que necesitan e que aproveitan moitísimo, e segundo porque me axudan moitísimo as miñas compañeiras, sobre todo coas escollas, coas suxerencias, e chegan a donde non chego eu. Así que, bueno, como me defino como mediadora? Pois eu son unha mediadora bastante flexible. Non me gusta moito impoñerlle aos meus alumnos do club de lectura temáticas ou incluso idiomas, porque moitas veces é verdade que nos gustaría que leran máis en galego ou incluso, porque non en inglés, xa que eu son inglés, pero penso que debemos priorizar os gustos e as preferencias dos nosos membros do club de lectura, porque senón, se eles creen que lle estou impoñendo algo, acaban por deixar o club de lectura, e iso é o que nós non queremos. Queremos que sigan vindo cada semana e que veñan a gusto. Pois entonces son flexible e tamén me gusta escoitalos. Gústame escoitar que lles gusta, que non lles gusta, e non xulgalos para nada, porque moitas veces os adultos ou as lecturas que eles me propoñen a mí non son as que eu escollería, pero penso que vale a pena escoitalos e coñecer realmente que é o que lles preocupa e que temáticas lles interesan. Así que basicamente eso, temáticas non propoñemos ninguna, eles escollen e nos deixamos que escollen. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Antes de dicir así algo moito máis concreto, quería facer unha pequena rectificación. Eu realmente co IES de Quiroga agora mesmo colaboro co Club de Lectura, pero non son a persoa responsable. É a Ana que está aí sentada entre vós. E, bueno, eu evidentemente estou noutro centro este ano e mantivo lazos sobre todo coa sección de adultos, pero non o levo eu, non? E, ben, dito isto, bueno, un pouco como contou Xulio, eu participo en moitos clubs de lectura. Agora mesmo son responsable dun que non está vinculado directamente a un centro educativo, e o que me dá todo isto é unha perspectiva, entendo que moi ampla, non? E como me definiría eu como mediadora? Pois un pouco tamén como membro dun club de lectura, non? Como unha persoa que teño unhas inquedanzas culturais, sobre todo as vinculadas á lectura, e que quero poñer en común o que hai detrás do libro e despois de lelo, non? Que creo que é un pouco a experiencia que todos e todas vimos tendo en relación con isto, non? E si é certo que bueno, quizáis o feito de pertencer a varios ao longo do tempo e agora mesmo pertencer a varios tamén, si, me dá unha perspectiva un pouco como máis poliédrica, non? Entón, para que vos fagades unha idea, bueno, pois pertenezo a un club de lectura que é de temática exclusiva, que é o de cómic, bueno, máis ben de formato exclusivo, promovido por unha biblioteca que tampouco é dun centro educativo, e entón evidentemente ten un funcionamento moi específico en canto ao tipo de obras que se leen. No meu centro actual, no Leiras Pulpeiro, tamén hai unha sección de adultos, ademais da de rapaces, e bueno, por exemplo, ten a especificidade de que ali as sesións do club de lectura, ademais de falar dos libros, se levan textos escritos a partir dunhas pautas, dunhas palabras previas que se establecen na xuntanza anterior, entón xa combinamos a escritura coa lectura, que é algo do máis innovador que vin por agora nos clubs de lectura nos que participei. Bueno, con respecto un pouco ao que agora mesmo xestiono eu, o da Casa Museo Manuel María, que ten de específico? Pois que non está vinculado a un centro educativo, está vinculado a unha fundación cultural, non? Entón, bueno, todo é un pouco distinto. Agora mesmo só ten unha sección de adultos, neste caso somos todas mulleres,
E, bueno, xa iremos perfilando un pouco que tipo de peculiaridades ten, pero xa vos podedes imaginar, non? E, pois, temos moita máis liberdade de horarios, non estamos condicionadas por un calendario escolar, e evidentemente a relación que se pode establecer entre lectores adultos é un pouco diferente a que se establece entre a rapazada, e bueno, tamén a nivel de infraestructuras é totalmente distinto, porque ti non é que teñas moitos compañeiros dos que tirar para que te axuden, pero si realmente tes unha infraestructura detrás que está promovendo que ese club de lectura exista, non? Entonces, bueno, é un pouco distinto. E logo, bueno, nós agora tamén estamos facendo unha pequena tarefa de elaboración de reseñas posteriores ás sesións do club que, bueno, está tendo bastante éxito entre as lectoras, non? Ao final, tanto lles gusta a sesión de comentario como o feito de ler despois o comentario que facemos das propias reunións, non? Unha cousa que tampouco nunca se me dera o caso cos rapaces. E bueno, creo que así un pouco para empezar xa chega suficiente, non? Hola, boa tarde a todas. Son Juan. Cheguei a isto hai un par de anos porque son un armadanzas. E no Lama das Quendas, despois de poñer en funcionamento en 2011 EVA, o clube de lectura, despois levou Mari Carme, a responsable de biblioteca, que o levou durante bastantes anos, pero bueno, hai un par de anos decidiu deixalo, e escolleronme a min pois ser un armadanzas, non ten outro sentido. Son profe de música, levo feito teatro musical no colexio, como supoño que hoxe reencontréme con un bello compañero de estudos de conservatorio, xa anos que non nos víamos, e sempre ando con teatro musical e con charangas e con movidas así dende a aula de música. Son moi lector, o que pasa que, claro, a bagaxe de lector que teño eu non ten nada que ver dende o punto de vista dun filólogo, dun profesor de literatura. E entón o ano pasado foi como un ano de aterrizaxe forzosa, mantendo a estrutura que había os anos anteriores e que lles dera os resultados, pero que a mí non me funcionaba. A mí non é que funcionase, pero non me sentía cómodo. Entón, pois, claro, a pregunta como vexo eu como mediador, pois, como un armadanzas, non sei, repito moito a palabra, pero que realmente é así, o da mediación non me gusta moito, sobre todo porque creo que é unha actividade do clube de lectura que é completamente voluntaria e na que eu teño que estar á mesma altura que eles, ou que os rapaces se eleven á altura dun profesor e que desapareza esa figura de profesor. E para iso teño que ser críbel. Eu, se non leo os libros, e de verdade non teño tempo para ler polas tardes, son armadanzas no instituto, son armadanzas na miña vida, e teño un montón de proxectos e de movidas, non teño tempo para ler, gostaríame ter moito máis tempo para ler libros interesantes que poñen os meus rapaces. Teño moi pouco tempo, o pouco tempo que teño para ler música e para tocar música, pero sí que me gusta moito a fantasía e gustan moito libros de fantasía, e entón este ano pois levei o grupo de lectura ao meu terreo, que é onde máis me sinto cómodo, fantasía. Polo tanto, modifiquei un poquinho a estrutura e creei un grupo de fantasía dividido en 3 seccións: fantasía épica, terror e ciencia ficción. Claro, que pasaba coa xente que non gosta da fantasía? Que hai, lóxicamente. Pois aí tiven que crear un grupo a maiores que eran as outras. E, lóxicamente, esas outras, que coincidencia, era alumnado generalmente de bacharelato, que se mantivo misteriosamente. E entón dixenlles: moi ben, vos tedes experiencia, ides ser vos as mediadoras dese grupo, ides escoller vos, e eu, a min, quitadesme traballo, que xa me chega co que teño, e eu vou a ser un membro do voso clube de lectura. Eso por unha banda. Por outra banda, teatro musical, que é o que facía, pois intentei levar o teatro musical, gosto moito dos audiovisuais, tentei levar as audiovisuais tamén ao clube de lectura, e, bueno, pois levamos feito neste par de anos pois algunhas curtas, estamos en proceso de montaxe dunha delas,
andamos artellando unha radio, bueno, cousas así que a verdade é que falando con Julio, con Paco e con Chelo, se ao final casi o que menos falamos é de lecturas, porque ao fin e ao cabo o que buscamos é un punto de encontro para todas as inquedanzas que teño e sobre todo que teñen eles que xiren alrededor das lecturas, para que a lectura veña despois. Xa medrarán e xa farán cousas no futuro, pero polo menos que saiban que coa lectura se poden abrir moitos outros mundos, moitas outras vías e, bueno, xa chegará. Pola miña parte. Entramos en todo no primeiro bloque. Este pasa por rápido, é o máis engorroso, porque que menos campo dá, pero, bueno, é importante, non? Hai que artellar, pois, os lugares de reunión, e hai que ver cando vos reunides, a periodicidade, tempo adicado, sempre vai, bueno, tú tes aí unha curiosidade tamén, polas veces que... Sí, eu reúnome na xaula de música, bueno, alguén con Tipex, Eva, o mellor, lembra, algunha alumna puxolle un xis á aula, e entón é a xaula de música, e na biblioteca non podemos utilizala durante o tempo de lecer, polas tardes é inviável polo transporte escolar, de Chantada temos 13 liñas de autobuses, que, bueno, é unha realidade que é común, o sea, non o poño aquí como se fora unha cousa rara, seguro que é a realidade de moitas de vos. E entón, teño un tempo de lecer, os xoves. En Chantada funcionamos 3 horas de aula, un tempo de lecer de media hora e 3 horas de aula, e os lunes pola tarde. E ese é o tempo, a aula de música dos xoves. Claro, eu quen ia contar este ano, o ano pasado foi moi cómodo, foi incómodo porque foi un aterrizase a un mundo que descoñecía, e este ano dixe, se me levan o grupo das outras, os de bacharelato, e algunhas outras, pois pouco a pouco vou deixando responsabilidades, pois que ven. Houbo semanas de ter 5 reunións en cada tempo de lecer. Profe, logo non vas vir a ver isto, é que este libro, hache gustar. Mira, gravamos isto, non podes... Entón, ao final, pois, bueno, é unha mágoa que non este a conselleira para que saiba, sempre teñen moita presa para marchar, e unha mágoa que non me escoiten, o mellor, moitos de vos sentidos o mesmo que a min, que as horas que se meten na biblioteca no clube de lectura non son horas perdidas. E, home, está moi ben e queda moi guai. Hoxe a mañá gustoume, bueno, isto queda grabado, guai, que alguén llo pase. Gustoume moito que diga que facemos moita, que está moi guai, que regalemos o noso tempo, o noso altruismo. Xa. De altruismo solo non se vive, e dos poucos cartos tampouco. Que moitas veces sacamos isto con demasiado altruismo e con demasiado fondo persoal. Bueno, ben, eu, vou facer un esquema rápido que en moitas cousas coincidiredes, me imagino. No que se refire á miña experiencia que ten que ver con centros educativos, en canto aos espacios e os tempos, bueno, pois as reunións normalmente eran na biblioteca ou en algunha aula próxima, dependendo un pouco tamén a veces da cantidade de alumnado, bueno, e incluso da intensidade do que podía ser o debate ou do tipo de actividade concreta que se facía. E os horarios para o alumnado era sempre un pouco como dicía Juan, en horarios de lecer, é dicir, nos recreos, que son super desagradecidos por o transporte. Entonces tiñas unha competencia aí terrible porque moitas veces os rapaces non teñen outro oco ao longo da mañá, nin para ir comer o bocadillo, nin para o que sea, nin para relacionarse, ou teñen un campeonato de fútbol, ou ven o bon tempo e queren sair, e ainda que fagas unha reunión fora, bueno, quero dicir que loitamos contra os elementos, non? E cando dependes do transporte é moi difícil que consigas ter reunións fora dese horario, entonces tamén te condiciona un montón, non? A experiencia en relación coas seccións de adultos dentro dos centros educativos é bastante distinta, porque xa sempre son reunións fora do horario escolar. No noso caso, no último no que estiven, no último que xestionei, que era o de Quiroga, efectivamente, empezamos poñéndose a primeira hora da tarde e ao final terminamos facendo xantar. E iba moitísimo mellor. Tiñamos un par de pais nais que viñan e o profesorado moito éramos de fora da propia localidade, co cal nos iba moi ben quedar para xantar.
entón era así super descendido, non? Íbamos falando dos libros, porque ali lemos dous, poñemos de dous en dous para comentar, e os plazos son un pouco máis longos ao mellor, non? Como 2 meses e medio, paralelos, quero dicir. E, bueno, o xantar funcionaba moi ben, non? Porque se presta moito, é un tempo que xa hai que ter na vida real, pois o profesorado ten que comer e a persoa que traballa tamén ten que comer, non lle suele influir no seu horario laboral. Entón, iban ben. E claro, evidentemente, se eran xantar, eran fora, eran en restaurantes, distintos locais, además íbamos rotando. Ao principio era un pouco extraño, non? Esa xente que chegaba ali con un montón de libros e se falaba de libros e a veces pedía que se apagara a televisión, pero bueno, co tempo se normalizou e xa saben que somos lectores, non? E agora no que estou, claro, bueno, nos que estou, moitos deles xa son tamén de adultos a marxe de educación, no? Pois no do cómic que vos digo da biblioteca, evidentemente xa ten un funcionamento totalmente distinto, o que temos nunha librería pois é un venres pola tarde, non ten horario tasado, e o da Casa Museo Manuel María é os sábados pola tarde, ás 6:30, e ven sendo unha vez cada mes e medio, e tampouco temos o tempo tasado. Normalmente non estamos falando nunca menos de 1 hora e media, porque é xente que decidiu asistir voluntariamente a ese club de lectura e danos para falar. Entón, a veces acabamos un pouco precipitadamente porque na Casa Museo a veces hai unha actividade posterior musical e aínda que ten outros espazos queremos aproveitar para ir á actividade que hai despois e, bueno, facemos así un acabado un pouco rápido. Pero, bueno, é unha situación totalmente distinta a que topamos cos rapaces, que estamos absolutamente condicionados polos horarios, por suposto. Ben, pois nos máis ou menos exactamente o mesmo, o sea, nos facemos as reunións en tempo de lecer, nas horas de recreo, non o facemos fora do horario escolar tampouco, e como temos varios clubs de lectura e os xestionamos distintas persoas, o que facemos é repartirnos os recreos semanais. E ademais facemos as reunións no mesmo sitio, que é unha sala de pais que temos acondicionada, que está moi ben, é moi acolledora, con uns sofás moi chulos para sentarse, e ali onde nos reunimos. Ainda que o curso pasado teñamos un club de manga, de cómic e manga, que se reunía na biblioteca, pero bueno, este ano xa non saiu, entón limitámonos á sala de pais. Como digo, somos varias persoas, somos ahora mismo 3 mediadores, 3 clubs distintos, entón temos que repartirnos os días e os recreos e sempre ter cuidado de que nese momento non haixa algún pai ou algunha nai que venga a falar coa titora ou co titor, pero bueno, temos asignado normalmente os recreos xa para as reunións do club de lectura e nada máis, basicamente facémoslo semanalmente, a menos que os alumnos non poidan porque teñen algunha carga académica demasiado importante, un examen que teñen que preparar na hora anterior ou na hora a continuación, entón non hai reunión, pero polo xeral suelen ser semanalmente as reunións. Agora, vendo o que axuntaba, o que decía antes de que axuntaban os mediadores, me imagino que me falta decir ubicuidade, porque non sei como se pode repartir e buscar tanta resposta. Entramos agora noutro bloque, tarefa varios, coordinación dos clubs, e aquí o que quería era pulsar a vosa opinión con respecto se hai máis persoas colaborando, como vos coordinades, se tedes marcadas unhas liñas directrices, se hai obxectivos lectores no centro que aplicades os vosos clubs. Pois unha segunda parte, no caso para facer o seguimento dos libros, pensando nos xéneros, se traballades o mellor poesía, se traballades teatro, os xéneros, ou se as obras son moi longas, pois se non mellor tedes que partir, como hai que artellades ese punto, este punto compaxinar idades e intereses, xa anticipou algo, non, de como fai. E o último punto que me parece interesante, que creo que saliu bastante a mañá no estudio de investigación, se diferenciades as lecturas obrigatorias e por puro placer, se crea debate ao respecto. Temas tú, Eva, por exemplo. Bueno, pois, a ver, bueno, como sempre un pouco diferenciando, non, entre o que ocorre exactamente no centro educativo e o que ocorre un pouco onde me encontro agora, non?
No caso dos centros educativos, en canto á organización, eu sempre estuve en centros, aínda que eran os primeiros anos que funcionaba o club de lectura en todos os casos, en moitos porque o estábamos poñendo en marcha, que había dúas seccións, a de alumnos e a de adultos, digamos, non? Normalmente, eu aproveitaba que acababa de chegar recén a un centro e localizaba a alguén que me puidese servir de axudante, porque claro, cando te chegas novo a un centro non sabes suficiente como para montar nada, entón sempre tiña algún tipo de colaboración, non? E sí que un pouco o proxecto xeral era cousa miña, pero sempre había outras persoas colaborando, non? E agora mesmo tamén na Casa Museo si é certo que teño outra coordinadora, digamos, non? E aínda que, bueno, nominalmente son eu, digamos, hai outra persoa que tamén está como apoio, non? E logo, en canto aos tamaños dos textos, os xéneros, isto é un mundo, que claro, cada caso é super peculiar. E eu sempre fui moi partidaria, aí sí que exercín labor de mediación, non? Sempre fui moi partidaria de alternar xéneros, de que se lesen cousas variadas, non de facer nada monográfico. Bueno, un pouco porque, como tamén sempre estaba empezando, pois o que me interesaba era que se afixeran a ler un pouco de todo, sobre todo os rapaces, non? Os adultos tamén sempre intentei que se animasen a ler cousas distintas dunha forma moi sinxela, e é que en todas as seccións de adultos nas que eu estuve relacionada, o que facíamos era propoñer todos, todo o mundo propoñía algún libro e despois íbanse votando, non? E lixíase de entre todos os que se propuxeran, é dicir, que non nos levaba eu postos, a ver se nos entendemos, non? E incluso o que se facía con bastante frecuencia é que se terminaban aceptando todas as propostas e se iban distribuindo ao largo do curso, non? Dicíamos, bueno, pois cantas propostas hai? 7 ou 8 ou algunha máis, xa vos digo, en Quiroga ademais, que se van lendo de 2 en 2, pois dache para ir organizando, non? E así era unha maneira de que ninguén se sentise tamén que a súa proposta tiña menos valor que a dos demais, e obligábanos a ler cousas que non leríamos de ninguna das maneiras, non? Alternábamos xéneros, alternábamos linguas con moita frecuencia, e tamén intentei sempre que polo menos houvese un número parello de lecturas en castelán e en lingua galega. Hoxe en día, na Casa Museo, por exemplo, só lemos en galego, foi unha pauta que establecemos desde o principio, evidentemente, e todas as persoas que chegaron a ese club de lectura saben que esa é a pauta. E tamén no outro que estou, que é de Trama e Lugo Patrimonio, esa tamén é a pauta. Só lemos libros en galego, eso non quere dicir que non leamos traducións, non? E logo a poesía vámola integrando, eu tamén sempre intentei integrala como puiden en todas partes. Resultou relativamente difícil porque sempre teño lectores hostís, pero entón, bueno, un pouco de todo. Si era de rapaces, pois facíamos lecturas en algún momento públicas ou en grupo de determinados textos poéticos que escollían eles ou que escollía eu, bueno, que se iban decidindo, a veces con motivo de celebracións nos centros, non? Si é de adultos, bueno, aí conseguín que en algún club de lectura de adultos se lera algún libro, pois recordo un caso de algún de Gloria Fuertes, o ano da súa conmemoración e demais, e na Casa Museo Manuel María o que facemos é que iniciamos todas as sesións de comentario do club de lectura coa lectura dun poema que trae cada vez unha persoa. Cada un dos participantes sabe que hai como unha quenda establecida entre voluntaria e, digamos, xiratoria, e entón cada persoa sabe que en algún momento lle vai a tocar levar unhos petiscos, que xa sei que deso imos falar noutro momento, e levar tamén un poema. E con ese despois facemos como unha antoloxía ao final digamos que do ano académico, que non é exactamente así, e bueno, unha maneira de integrar un pouco a poesía, porque sí que a lectura completa de un poemario non é moi común. E logo, no Club de Lectura de Trama, que tamén somos todos adultos, que é dunha librería, nese participo, xa levamos 3 libros de poesía lidos. Foi difícil empezar, e a coordinadora tamén tuvo bastantes problemas para asentalo, pero xa se leron 3 libros de poesía este ano, leronse outros de prosa de distintos xéneros, e tamén xa se empezou a ler poesía, non?
compaxinar idades e intereses a nivel de alumnado é dificilísimo. Para min sempre foi moi complexo. Sobre todo porque me coincidiron grupos de rapaces e sempre estuve en centros que, ou porque estábamos empezando, ou pola dinámica do centro, había rapaces de moi distintos cursos e moi distintos niveles lectores e moi distintas aficións. Entón, eran, ademais, moi pouco flexibles. O sea, se eu intentaba facer isto que vos digo cos adultos, de que todos propuxeran e máis ou menos poñenos de acordo ou admitir, bueno, pois vamos a ler este primeiro que propós ti e despois este outro que propón fulanito, eran tan encontradas as posicións que normalmente o que non lles gustaba ou non propoñían non o querían ler. Entón, ao final tiña que terminar fixando eu sempre as lecturas cos rapaces e aínda así ou as lían ou non as lían. Para min ese era un problema super complexo. Claro, cando atopas un grupo que ten un interese específico ou ti consigues motivalos cara a un tipo de temática, non? Porque eu sei que hai centros onde hai por niveles académicos un pouco, incluso hai un club de lectura de novela histórica ou un que ten que ver coa filosofía. Bueno, os grupos xa están máis perfilados, pero cando tú tes inicialmente un grupo non moi numeroso, pero moi diverso, para min esa é a parte máis difícil, non? Que ao final a maior parte das veces tiña que zanxala elixindo eu unha lectura ou outra fórmula que utilizaba con certa frecuencia, que non me daba moi mal resultado, era facer lecturas presenciais. Leváballes eu pequenos textos que me parecían interesantes e comentábamolos, non? Durante a sesión. Entón, bueno, pero desde logo esa para min é a parte máis difícil. E logo, bueno, o debate das lecturas por lecer e por obriga, bueno, creo que seguramente xa se falou desto máis que o necesario, non? Pero, bueno, simplemente o que sí quería dicir un pouco neste sentido é que os clubs de lectura promoven que se lean obras que de outra maneira os rapaces non lerían e os adultos tampouco, polo que vos digo, por solidaridade. Bueno, pois propónse este, despois vamos a ler este outro e vamos lendo cousas que nunca leríamos, non? E ao mesmo tempo sempre hai alguén que nos dá recomendacións de obras que tampouco por nós mesmos chegaríamos a elas, non? Porque non están dentro da nosa, como se di, da nosa zona de confort de lectura, non? Pois eu isto, se teño que ir á librería non o collería, pero bueno, alguén che o propón, formas partes dun grupo por solidaridade, estás lendo cousas ou ela que a ti ao mellor che gustan moito e non lles van a gustar, entón o faz, non? Unha boa maneira de conceder e ao mesmo tempo variar, non? Ben, pois, a ver, nós, como temos diversos grupos ou clubs de lectura agrupados por idades, non nos é tan complicado compaxinar os seus intereses. Normalmente os que son de cursos máis avanzados, como o bacharelato, pois, incluso o cuarto da ESO, teñen intereses un poquinho máis, digamos, adultos. En cambio, o primeiro ciclo que é o que coordino eu, que son rapaces de primeiro ou segundo da ESO, pois teñen os intereses que van un poquinho máis polas modas que hai agora, non? De autores máis mediáticos e cunha temática bastante diferenciada. En xeral, aínda que eu lle leve algunha proposta, moitas veces son eles os que propoñen, son elas as que, digo elas porque son maioría de rapazas, son elas as que chegan con algunha temática concreta que queren ler. Bueno, pues agora mesmo esta mesma semana chegaron dicindo que queren ler poesía para rematar o curso, bueno, sin ningún problema. Eu xa dixen antes que son unha mediadora bastante flexible, que me adapto a que eles piden en xeral, e como están casi sempre de acordo, hai un grupo de 2, 3 rapazas que lideran un poquinho o grupo e son as que traen as propostas porque son lectoras voraces, lles encanta ler, pois os demais adáptanse tamén ás suxerencias deste grupiño, non? Eu incluída. Moitas veces porque a veces penso que estou no club de lectura para que elas me digan a min que podo ler, para que me informen a min das novidades ou de certas cousas que eu non lería, pero que gracias a elas estou descubrindo tamén. Así que, pois, basicamente eso. En canto a ler por obriga, bueno, a maioría dos que están nos nosos clubes son grandes lectoras, casi todas. Hai algunha rapaza que ven pois por amistade con outro membro do club de lectura, pero casi todas son enormes lectoras que len moitísimo na súa vida normal, non só len no club de lectura, e polo xeral tamén lles gustan os libros de lectura obligatoria, pero bueno, sabemos que é unha excepción,
porque a maioría dos rapaces a palabra obriga fainos fuxir despavoridos, non? Ainda que logo ao final acaban recoñecendo que, bueno, que non estaba tan mal o libro obrigatorio, pero, bueno, sempre é mellor que eles decidan e que sexa voluntario a escolla que fagan. Bueno, basicamente, creo que xa dixen casi todo. Ben, no Lama das Quendas, a coordinación dos clubes de lectura de todos os grupos, esquecín antes dicer que temos un de profesorado e outro de persoas adultas, bueno, xa o dixo Julio, profesorado Tempo de Lecer, último xoves de cada trimestre, as 4 rapazas que temos no grupo de NAIS, ex-NAIS, por eso de NAIS, pais e amigas, pois decidimos un día tamén, un par de días por trimestre, pois pola tarde aí poñémonos todas de acordo. O principal na coordinación do profesorado teño sorte porque é un grupo así xa que xa leva moitos anos e xa coordina, xa digamos que ten vida propia, entón o único que fago eu é poñer o día o lugar e las pastitas e los cafeses. O principal na coordinación dos clubs e probablemente sexa a vosa realidade é que a directiva deixe facer. E eu teño sorte, teño a directiva que deixa facer e que xa solo con iso chega, con que deixen facer. E despois, claro, tiven un grupo de bacharelato estes últimos anos que é unha maravilla, é unha pena, pedinlles que suspenderan algunha para que repetisen segundo de bacharelato, pero bueno, que se lle vai facer, tamén teñen vida os pobres. Tamaños e xéneros. Sempre, claro, aproveitei, eu fago trampa, as cosas como son, fago moita trampa. Antes decía Julio, como fago para ter 100 persoas no clube? Pois porque fago trampa. Porque como son profe de música, pois tamén utilizo as aulas de música para ir picándolles un pouquinho. Entón, poño un libro trimestral de teatro que montamos na clase de bacharelato. E punto. E grazas a iso, pois, parte do alumnado de bacharelato acaba picando e acaba indo ao clube de lectura. Actuación para alumnado último trimestre, último venres de trimestre, e para nais, pais, demais da aldea, pois outro día cobramos entrada para a excursión, como non, e encargaseles de todo, hasta, bueno, temos tamén sorte en Chantada que hai unha canle de televisión, ven a radio, deso todo encárgase o alumnado para o teatro, para invitalas e demais. Teñen a parte teatral e logo a parte musical e así, pois, bueno, optimizamos tempo. O da poesía, temos lírica galego-portuguesa. Eu toco trebellos de música antiga, pois xa está, A leva a B. En aulas de historia da música facemos lírica galego-portuguesa, xa temos poesía, están lendo poesía. Que pasa co alumnado kinky? Con moito cariño digo alumnado kinky, vaya, que lles gusta o trap e o hip hop. Anda, profe, pero as tensos medievais, estos son como as loitas de galos. Xa está, xa me aparece no clube de lectura. En aulas de música aprenden a facer samplers, aprenden a facer bases, e en vez de compoñer esas cancións, pois, bueno, lemos a Afonso X dun xeito diferente. E gravamos videoclips, bueno, a ver, enganchan. E ademais eles aprenden a estructurar os seus poemas, as súas letras, de outro xeito. Incluso cantamos cancións, cantan cancións, eso tamén é ler. Eso tamén é poesía. Entón, digamos que, claro, eu fago trampa. Eu non son capaz aínda de facer que lean cantares gallegos, ou follas novas, ou de 4 a 4 de Manuel Antonio. Pero sí que son capaz de que cheguen a esas lecturas pois por espazos comuns que teñen cancións que eles escoitan. Algunas canciones son horribles, pero eu non te lo podo dicir. Son horribles para min, porque para min non significan nada, pero sí que significan para elas. E a través de aí pois vou tendendo pontes e demais e van chegando. Entón, bueno, pois nese sentido a poesía pois vai entrando e carai, coñecen, a min encántame que coñezan quen é pois Xoán de Requeixo, quen é Mendiño, quen é pois toda a boa literatura galego-portuguesa, non?
Compaxinar idades e intereses. Bueno, pues tamén este ano fixen trampa, puxen eso, fantasía e outros intereses, son eles os que escolle. Entón, claro, no mesmo grupo teño rapazallada de primeiro de ESO a segundo de bacharelato e algunha profesora que se cola porque lle gusta moito a ciencia ficción e colase co grupo de alumnado. E así é moito máis sinxelo. Na poesía, pois igual, aparecen hip-hoperos de terceiro de ESO cos de bacharelato. E aparecen todos no mesmo grupo. Este sabe samplear, este sabe rapear, este temos un fenómeno que fai beatbox, pois que ben. E logo ainda por encima manexamos outras habilidades, que é a oralidade, que é unha cosa que me gusta traballar moito. Non só a través da música, sino para crear historias. E claro, crear historias dende un papel en branco pois é complicado, a min cústame. Son incapaz de facer narrativa. Pero sí que, dende os xogos de rol, pois se poden facer. E de aí vai un pouquiño, pois porque había semanas que teñamos os 5 recreos levados por elas, pois había que continuar a partida, había que facer a personaxe e a onde chega esta historia que estamos creando entre todas. Sí que comparto que é moi curioso, os xogos de rol acabei con un grupo só de rapazas, porque no momento en que quitas a competitividade, non sei que temos os homes na cabeza, que se quitas a competitividade, bueno, haberá que desaprender iso. E lecer ou obriga? Lecer. Pobres, xa lles obrigo a escoitar a Beethoven como para obrigarlles unha lectura. Lecer puro e duro. Entrar no seguinte bloque. Bueno, non a xogamos, temos que seleccionar. Que peso otorgades ao idioma das lecturas? Volvemos co tema que, bueno, se o tocachedes antes isto podedelo obviar. O que, bueno, pensaba aí é se o mellor no centro tedes itinerarios lectores ou tedes algún xeito, bueno, visto as constelacións literarias. Como conxugades clásicos e novidades e que vades intercalando ese punto, e finalmente como facedes para levar os rapaces das lecturas xeneracionais ás lecturas a outro tipo de lecturas, xa non con tantos prexuizos moitas veces, que ver como se pode facer este sorpaso, non? Bueno, empezo mesmo para que non nos estés dando sempre orces. Bueno, a ver, eu o idioma xa vos comentei, non? Que en xeral si era unha cuestión que podíamos pautar nos centros, alternábamos en castelán e en galego, tanto para adultos como para rapaces. Si é certo que facíamos actividades de lecturas vinculadas ao club de lectura, recitais poéticos en distintas linguas. Mentras eu estive en Quiroga, facíanse en todas as linguas do alumnado do centro. Entón, tuvemos algún recital poético onde tuvemos xente que alumnado que fixo que leu poemas en rumano, por exemplo, ou en lituano, non? E cunha traducción despois, por suposto, para que soupéramos un pouco o contido, non? E xa vos digo que noutros nos que participo na actualidade só se lé material en galego. Eu creo que a veces son decisións que hai que tomar, non? Porque a verdade é que na maior parte dos casos temos moitísima máis fluidez para ler en castelán que en galego. Isto é algo que temos que recoñecer, non sei se nós e o profesorado, pero si o alumnado e moita da xente de a pé, sobre todo porque nos adultos sei claramente que é así. Entón, unha pauta é que saben que alternamos, de feito, o que vos decía, non? Cando se len dous, no de adultos de Quiroga, un se lé en galego e outro se lé en castelán. Van sempre alternos. Sin meterme no das temáticas, porque isto xa vos comentei que era partidaria de mezclar xéneros, pero si outra cuestión que ten que ver con como se condicionan as eleccións. Eu fai aproximadamente 3 anos, nos clubs que eu coordino, tamén, digamos que chegamos a un acordo sobre que tiña que haber tantas lecturas de mulleres como de homes. Que parece unha cousa moi simple, pero botade un día contas de cantos libros dos que se están lendo nos vosos clubs de lectura están escritos por mulleres e cantos están escritos por homes, ou cantas teñen protagonistas femininas, e ao mellor levades algunha sorpresa.
Eu leveime moitas aquel ano cando botei contas. Entón é algo que tamén máis ou menos temos pautado, non? Pero vamos, digamos que son acordos iniciais que tomamos. Temos unha reunión inicial na que se fala, pois facemos isto, que vos parece, e ninguén en principio está en contra diso. Non é unha cousa tan simple como que se especifica e queda claro que vai a ser máis ou menos así. Iso non quere dicir que teña que ser unha esclavitude, pero sí que é un aspecto que tamén hai que valorar e hai que ter en conta. Logo dos clásicos e novidades, eu sempre fui moito máis partidaria de evitar bestsellers e novidades e novelas moi mediáticas, e digo novelas porque suele ser ese tipo de textos, ese tipo de xénero, porque vai no que vos digo eu, na intención de diversificar e de leválos a outros xéneros, a outras lecturas bastante diferentes. Entón, necesariamente clásicos, bueno, pois ao mellor non clásicos, pero sí que hai obras que non son tan de acabar de sair, que non as están metendo polos ollos as editoriais, pero son obras que valen para ler e que son rescatables. Tampouco hai que estar lendo sempre o último que sae, non? Está ben, pero hai moita máis posibilidade de que todo iso. Como superar as lecturas que les teñen xeracionais? Pois conseguindo que meterlles outras nas mans. É que o truco, cal é o truco para eso? Pois moitos que nos temos enxeñado, non? Pois pasarlles primeiro un fragmento que vos decía, facer unha lectura presencial con fragmentos de textos que son como un pouco intrigantes e suxerentes, e despois eles mesmos a veces din, e entón non poderíamos ler este enteiro? Pois a min gustoume. A veces funciona un pouco así, non? Por imposición directa non suele funcionar ben, pero bueno, é difícil cambiar, sobre todo cando teñen xa unha pauta moi de xénero ou moi de lecturas moi específicas e pechadas. Bueno, nos en canto ao idioma, tampouco impoñemos que debe de ser en galego, debe de ser en castelán. O que si facemos é que cando hai unha escolla, se está en galego, se hai a traducción feita ao galego, en caso de que non sexa escrito en galego, escollemos sempre a versión en galego. Ao final, cando botamos contas, démonos conta de que prácticamente un 50% en castelán e outro 50% das lecturas están en galego. Como dixen antes, ainda que eu son de inglés, non lemos nada en inglés, porque sí que algunha vez o propuxen no meu club, pero sí que observo un pouco de rexeitamento por parte dos rapaces a ler en inglés, porque lles custa moitísimo en xeral. Entón, ainda que sería unha cousa que me gustaría empezar algún día, que leran en inglés por iniciativa propia ou noutra lingua estranxeira, porque non? Pero vexo que non, que de momento vai ser que non. En canto aos clásicos, as novidades, bueno, algúns anos, cando os grupos de bacharelato eran un poquinho máis abundantes que agora, porque agora mesmo ao aumentar a carga académica tamén imos tendo menos alumnos de bacharelato, pero algúns anos había alumnas moi lectoras que sí que lían clásicos, e moitas veces, aínda que non sexa un clásico, pois como decía antes Eva, pode ser un libro que non é unha novidade, que ten xa algúns anos, pero sí que nos leva ao mellor a interesarnos ou a interesar as lectoras por un libro que está relacionado e que seguramente descubriron a partir de unha das lecturas máis actuais, non? O sea, unha lectura leva a outra, xeralmente. E se as lectoras son de verdade boas lectoras, seguramente se acaban interesando por ese clásico ou por esa lectura máis antigua. Por exemplo, ano pasado no Club de Lectura do primeiro ciclo sorprendeume que as rapazas moi novas de primeiro da ESO con 12 anos oíran falar de A historia interminable de Michel Ende, e a mí sorprendeume porque eu non me esperaba que rapazas tan novas quixeran ler unha lectura que xa ten uns cuantos anos, que é un clásico efectivamente da literatura juvenil. E ademais tampouco é un libro moi pequeno, ten bastantes páxinas para ler. Bueno, pois encantoulles, gustoulles moitísimo, non viran nunca a película, polo tanto leronse o libro enteiriño, e a raíz de aí interesáronse por máis obras de Michel Ende, que era un autor que elas non coñecían, pero sí que oíran falar da historia. Bueno, a veces hai que tamén negociar, como decíamos antes, que para que
acepten unha proposta túa dun libro que crees que é interesante pero que eles non coñecen, tens que primeiro permitir que lean algo, pois un bestseller ou un autor dos que ahora lle están tan de moda, pois Blue Jeans ou estes que lles gustan tanto a eles, non? Pois eso, hai que ceder a veces para que descubran algo bonito, tens que primeiro descubrir ti o que lles gusta a eles, non? Nada máis. Generalmente en galego, excepto coas nais. Non sei que pasa nesa xeneración que é o mesmo que decías ti. É que este gallego non o que falamos nós, o normativo, E, pónselle moito nas cornas. Entón, coas nais, pois, hai que loitar un pouquiño máis e bueno, 50-50. É curioso. O que comentaba antes, Eva, e tamén falabase na charla de María mañá co das temáticas. En Fantasía Épica pasoume unha cousa, e é que sí, teño un grupo moi friki de rapazas que querían ler o Hobbit e o Señor dos Anéis. O Señor dos Anéis, pois estamos primeiro trimestre, segundo trimestre, terceiro trimestre. E, bueno, ao principio o que fixen foi facer un caixón desastre de fantasía épica, outro de terror, outro de ciencia ficción, e que eles máis ou menos pois foran collendo. Non é que a min a idea de ter 20 copias dun libro para que lean no mesmo tempo 20, pois pareceme perder os cartos. Prefiro que teñan un poquinho máis onde escoller, e ademais moitas veces neses debates pois xa eles mesmos se van levando unhas ás outras, non? Pois en lin este non cheguei á páxina 20, este nunha fin de semana. Entonces, bueno, digamos que funcionamos así un pouquiño dun xeito anarquista, pero ao fin e ao cabo, ese rollo informal este ano funcionoume. A ver o ano que ven, non? Puxenlles, que cando leron a Tolkien, pois amoseilles un par de libros de autores galegos novos, A Laia e a Deusa e Non hai luz sen escuridade, na que as protagonistas son mulleres. E non só iso, en A Laia e a Deusa hai unha relación entre dúas mulleres. E viñeron espantadas. No, profe, no, porque non é creíble. E Tolkien sí. O sea, los orcos son creíbles. Sí, Arwen, estrella de la mañana, es muy creíble. Su posición aí de sumisión absoluta. Pero no momento que hai unha tipa que colle unha espada e ponse a matar orcos a diestro e siniestro, aí xa, isto non é creíble, profe. E que se enrosca con outra muller, pero que dis? Isto menos mal que non mo leron na casa, que senón... E claro, aí sí que hai que andar con cuidado, non? Bueno, andar con cuidado, eu ningún, pero bueno, digamos que sempre aviso a dirección, o mellor mañá veñen os pais por aquí mosqueados e demais. O das lecturas generacionais, bueno, pois sorprenderonme algunhas, tiven que poñerme no seu terreo, así como teño que escoitar trap e reggaetón, pois bueno, viñeron con lecturas, houve cosas que pensaba que lles iban gustar, e eles puxeron tamén as súas lecturas na man, e eu lín algunhas, teño pouco tempo, pero bueno, que demos. Eso sí, pedinlles que me fixeran unha pequena ficha, o que lle fago eu, que me fixeran eles, que me vendesen o produto, non? Incluso houve que me trouxo PowerPoint feito, o sea, moi guai. E a partir de aí, vendo como van evoluindo, en que nivel lector están, en que tipo de lecturas, vou nos levando para o meu terreo. Claro, ler O Corvo de Edgar Allan Poe, é moi heavy. Por eso estamos facendo unha curtametraxe. Vimos moitas curtas nos tempos de lecer, curtas feitas por fans, é dicir que con poucos medios non pensedes que temos aí uns estudios de grabación, non, temos móviles. E se hai aquí alguén de música o que controle, bueno, de música sei que hai, pero se alguén máis controla de música, traballamos con Audacity, que eso funciona en calquera ordenador e é facilísimo, sinxelísimo de tal. Eu non quero que fagan obras de Hollywood, quero que fagan as súas obras.
e es van a molar, porque igual que gravamos con un micro no medio da carballera tan chula que temos hip hop, e logo na revista de dinamización lingüística na que colaboramos, pois editamos un CD coas cutre grabacións que saen, ou editamos un DVD coas cutre películas que saen, pero son as súas películas, son as súas grabacións, non? Entón, pois, len o que lles gusta e, bueno, pois, de momento están descubrindo a Edgar Allan Poe e, ademais, en inglés, que temos aí, aproveitamos un par de rapaces que veñen dos Estados Unidos e que teñen un xeito de falar e que increíble, e facemos misturas e, por exemplo, na curta que sairá a semana que ven, por certo, Edgar Allan Poe e El ama das quendas, o corvo, e aparecerá. Pois vamos a facer unha mistura en galego e en inglés un pouquiño superposto para ver todo iso. E creo que pouco máis do tema. Ahora ben, a reunión. Como son o desenvolvemento das reunións? Metodoloxía e medios que empregades, se parte da palabra, se utilizades algún outro medio. Aquí, se tedes entre sesións, se tedes algún tipo de actividade prevista dentro do centro, ou se simplemente de reunión a reunión e non hai nada máis. Se multidisciplinaridades, libros e outras artes, bueno, aí xa falaxe antes se é que empregades. E finalmente, bueno, penso que men sana incorpore sana, non? Supoño que existirán, non? Complementos gastronómicos. Empezo aquí porque o tempo de lecer dos rapaces, pois eu levo o meu bocata, levo o meu café, na aula de música dame igual. Incluso o mellor pode sonar un pouquiño radical pola miña parte, pero así como probablemente algunhas de vos utilizades xa o móvil nas aulas, se alguén non o quere utilizar, perfecto, e se hai unha xurisdicción ou xurisprudencia ou como se chame no instituto que prohíbe o móvil, guai. Na miña aula non, poden utilizar o móvil. Igual que o teño conectado dende hai un par de anos porque fun papá e quero saber se a rapaza está ben. E entón, podenme chamar en calquera momento como non me sinto, bueno, son moi punky nese sentido, non me sinto coa capacidade de decirlle non, eu podo utilizar o móvil, podeme soar, pero a ti non. E respétano. Kinkis incluído. E na aula de música tamén poden comer e poden beber, e non o fan. Que curioso, porque o poden facer, e eu dou aulas de música co café. Se eu entre aula e aula, pois estou canso ou tal, pois me pillo café, un plátano e vou como, e que vas facer? Eso sí, chicle prohibido, non vaya a ser que se tocan a frauta o traguen, ya sei que facer aí algunha reanimación extraña. Nas reunións, comemos, as cosas como son. E demais, coas nais e co profesorado, igual. E ademais, home, se alguén pode facer postres e tartitas ou chorizo caseiro, pois mellor, as cosas como son. É unha mágoa que o licor café nos centros non se poida, pero bueno, non se pode. Esa idea copio xa, esa idea de dar vida social está moi guai. E libros e outras artes, pois xa paso de falar, e aproveitamos outras actividades, sí, por suposto. É dicir, todo o que fai a biblioteca, todo o que fai Departamento de Lingua Galega, Castellana e demais, aproveitámolo porque que o xeito, sobre todo hai que dar tamén os rapaces que o que estudan nunha aula, o que fan nunha materia tamén vale para as outras, e que non estamos falando sempre dos compartimentos estancos, sempre protestamos e ao final os rapaces decimos o mesmo e estamos lle transmitindo o mesmo, non? Entón, pois bueno, Bueno, eu creo que xa vos falei moito desto. A ver, eu tamén, produtos alimenticios sempre, metodoloxía e medios. E, bueno, eu cos rapaces a veces preparabais os últimos anos e, cos meus grupos que tiña en Quiroga, a veces preparaballes algunha pequena presentación. Non, pois, recordo unha vez que lemos Al sur de la Alameda, que é un libro que está en formato parte ilustrado e parte narración convencional, que é un formato que eu usaba moito con eles, porque era unha maneira de que non me dixesen que non, porque
porque no momento en que lles tiña que pautar unha lectura, bueno, si ven que algo non é demasiado denso, igual se animan igual a lelo, non? Entón, había moitísimas referencias a cuestións cinematográficas, a cuestións, bueno, tamén socioculturais relacionados coa vida en Chile, por exemplo, porque falaban en concreto dun movimento de ocupación nas aulas, non? Pero, bueno, sí que facía referencia incluso a poemas de autores franceses, etc. Entón, prepareilles como unha presentación onde aparecían esos contidos que se referían no libro e que eles non, ao mellor non recoñecían, non? Para min eran referentes claros, pero para eles non. E despois fixen un par de ocasións máis e pareceume interesante. O que nunca fun partidaria, que sei que en algunhas veces se fai, sobre todo nos clubs de lectura a veces de adultos, no das bibliotecas externas aos centros, tamén é moi común, é esa presentación inicial onde ti falas do autor, fas unha pequena introducción á obra, porque me parece unha maneira de condicionar absolutamente o que van a decir os que van a intervir, non? Ese tipo de formato nunca me gustou. Medios, pois hai moitísimas posibilidades, si podes elaborar unha pequena presentación que teña que ver con iso. Eu nese caso, por exemplo, pois trouxéramos produtos alimenticios, porque tiña un profe que tiña en relación familiar con Chile, produtos alimenticios que se mencionaban no libro que eran específicos, que, bueno, o que intentamos foi facer unha sesión arroupando o contido do libro, que non sempre se pode, porque eso sí que require un montón de traballo, non é o mismo que levar o libro lido, é dicir, pois agora falamos del, non? E despois outro tipo de multidisciplinaridade, bueno, pois habitualmente nos rapaces facíamos actividades do tipo pois eu que sei, versos acrósticos, tínhamos unha reunión para facer versos acrósticos cos seus nomes, cos máis pequeniños, cos da ESO normalmente, e despois a veces facíamos caligramas con versos de determinados poetas, pero bueno, estos son sesións presenciais, non é lerte un libro e comentalo, sino é quedar con eles nun recreo concreto e facer esas actividades lúdicas. Nós tuvemos incluso unha sala onde había un puzzle, e era un puzzle que tiña un dibuixo como dunha biblioteca un pouco curiosa, con un montón de personaxes ficticios, de ciencia ficción, que, bueno, direivos, anticipándome outro punto que sei que ven despois, e así despois calo, e que eso fixemos porque tiñamos un rapaz autista no centro, non? E entón foi un pouco para integralo, que algún recreo estuvese integrado con un grupo de rapaces, entón a lectura para ele era algo verdadeiramente, non quero dicir difícil, pero non era algo que lle gustaba. En cambio, si lle gustaba moito facer puzzles, e entón abríase esa sala onde estaba o puzzle pois todos os viernes nun recreo, e sempre iban outros rapaces a facer o puzzle e el tamén estaba ali, socializaban. Ao final intentábamos un pouco falar de libros, do que estaban lendo, do que non estaban lendo, de outros temas, e bueno, os cursos de lectura van moito máis aló dos libros en si mesmos, non? E, bueno, eu creo que coa pintura e con, incluso, bueno, por suposto, coa audiovisual e con outras, é bastante fácil ir interrelacionando, sobre todo se temos colaboradores que señan ou de determinados ámbitos, non? Ou profes de música, ou profes de tecnoloxía, ou profes a veces de plástica, non? Entón, tampouco é demasiado difícil se hai certa vontade de colaboración, eso xa é de inxenio, non? Ben, pois nós tamén ao reunirnos no recreo, pois son recreos moi cortiños, non 20 minutos non dan para moito. Así que os rapaces veñen cos seus bocatas, coas súas merendas, e efectivamente deixámonos comer. Non evitamos traer nada da casa especial, simplemente o tempo que temos dedicámoslo a falar e a debatir, entón, mentras comemos, pois tamén falamos. E tomamos café, personalmente eu un cafeciño. En canto a metodoloxía, medios, nós basicamente utilizamos o medio do debate. O sea, os rapaces, unha vez que decidimos a escolla e empezan a ler, a semana seguinte o que facemos é debate entre os rapaces. A veces utilizamos vídeos, sobre todo book trailers, cando queremos escoller un libro e non sabemos moi ben por onde tirar, o que buscamos é en YouTube. Eu levo o meu móvil ou a miña tablet e sí que non teño ningún problema en proxectarlles aos rapaces o book trailer que hai xa dese libro. Incluso a veces que creo que non o fago ben porque condiciona, como decía antes a compañeira, non? Si hai unha película sobre ese libro,
O que sí que buscamos é o trailer da película, porque os rapaces a veces non saben moi ben de cal é a temática, por moito que ti lle expliques ou por moito que eles lean a reseña que ven na contraportada, non? Entón, sí que o fago, utilizar vídeos, tanto de book trailers como de películas xa existentes. E incluso tamén cancións, porque estou pensando nun libro que lemos este ano que mencionaban prácticamente yo impuse, esta vez sí que loitei para que os colleran, porque falaban de David Bowie, que é un cantante que a mí me gustaba moito, pero que eles non coñecen de nada, nin lle sonaba de nada. Entón, pues, vamos a escoitar unhas poucas cancións de David Bowie, a ver se así vos motivades. Bueno, non resultou, logo veremos que foi un fracaso absoluto, así. Logo tamén o que si facemos é, unha vez que rematamos o libro, utilizamos, eu gravo as súas críticas, gravo os debates que fan, as postas en común, gravo con móvil e logo elaboramos un pequeno vídeo desa crítica que les fan do libro. Basicamente, eso, nada máis. Mira, teño que solicitarvos que nos puntos que queden temos casi que alixeirar, porque se queremos deixar un turno de quendas e tal para que poidan participar. Bueno, que tes que decir, Juan, desto? Estos son unhas ruínas que hai perto do instituto, podes ir andando dende o Lama das Quendas. Son as ruínas dunha igrexa que se quixo montar un paisano dali que era crego nos anos 20 do século XX, e son as ruínas de Fátima, e ao lado pois querían facer unha especie de asilo, non se sabe moi ben se psiquiátrico ou demais. E son 3 fotogramas, 3 fotos, porque realmente o do Corvo de Pou pois vai a ser unha fotomontaxe. Claro, isto levounos a ver películas, están moi enganchados coas distopías, xa se falou aquí pola mañá e tal, e levounos a unha distopía que a min me gusta moito, non lles gustou, pero, bueno, é normal, é unha mediometraxe moi complexa do ano 62-63, La GT, de Chris Marker, que, bueno, probablemente non coñezades moitas de vos, o mellor sí, pero seguro que coñecedes 13 monos, que foi unha peli que se baseou nesa mediometraxe. Foi, digamos, que a versión hollywoodiense con guaperas de turno desa mediometraxe. E unha mediometraxe que a mí me gusta moito porque fíxose con fotografías nos anos 60 e copiamos ese estilo. Estos son fotos feitas por un rapaz de 14 anos con un móvil. E pouco máis que dicir. Bueno, co paso do tempo entran, saen os combustibles. Este apartado, os participantes do curso, as incorporacións, os abandonos, a continuidade da anclaxe dos rapaces, perfis, que pasa cos varóns, hai que buscar estrategias, pican os novos lectores, canto pesa a inclusión, preocupan os abandonos. Vemos, podes tratar con... Bueno, pois preocupan que pasa cos varóns, non sei. Nos nosos clubes de lectura a maioría son nenas, casi todos. No club de manga do ano pasado creo que había rapaces, pero, bueno, a maioría son rapaces. Particularmente no meu hai 2 rapaces e o resto son rapazas. Non sei se é que leen menos, non sei se é que prefiren ler nas súas casas, non comentar o que leen. Non sei se é que as rapazas temos máis a necesidade de compartir as lecturas e nos gusta estar en comunidade. Non sei se leen máis as nenas que os nenos, francamente. Os non lectores si pican, bueno, eu creo que temos poucos non lectores. Se hai algún, creo que igual ven atraído porque ven algunha amiga, entonces para non quedarse solo nos recreos pode vir, pero son minoría, polo menos no noso caso, a maioría dos que están son moi lectoras. Así que, bueno, en canto á inclusión, bueno, pues creo que pesa bastante, non? Porque esas rapazas que leen moito tamén son un perfil de rapazas que non adoitan ter moitísimas amigas, non? E nos recreos, cando non veñen ao club de lectura, tampouco as ves socializar demasiado, non? Sempre están a unha biblioteca ou no club de lectura se hai reunión, e senón velas que non comparten intereses con a maioría das rapazas ou dos rapaces que non están nos club de lectura. Entón, o club de lectura exerce unha función pois moi inclusiva, non? Integra un pouco a xente que ten intereses comuns e que non comparte eses intereses coa gran maioría do alumnado.
E ali síntense valorados, síntense escoitados, síntense respectados e incluso queridos, non? Eu creo que o pasan moi ben cando veñen ao club de lectura porque saben que os que están ali son como eles, basicamente. E os abandonos, bueno, sí que nos preocupan un pouquiño porque a medida que van avanzando de curso e que van chegando a cuarto da ESO, primeiro bacharelato, os rapaces dos clubs de lectura van a menos. En primeiro bacharelato xa prácticamente non se apuntan, e se se apuntan duran un trimestre porque enseguida se dan conta de que non teñen tempo para ler por prazer, teñen que ler por obriga pero non por prazer. É unha pena, realmente é unha pena porque son rapaces que deberíamos facilitarlles poder asistir a estas reunións semanalmente sin que teñan que decir é que non podo ir, teño moitos exames, teño moito que estudar, teño que ler moitísimo para galego, teño que ler moitísimo para castelán, teño que ler para inglés e non teño tempo de ler porque me guste. Entón, pois sí que nos preocupa, creo que realmente deberíamos facer algo para que os rapaces, a medida que van medrando, non deixen de ser lectores. Pero, bueno, unha opinión. Non teño así nada moi diferente que dicir. Eu teño unha pequena teoría sobre por que non lles gustan os rapaces os clubs de lectura porque hai menos. Eu creo que son moito menos dúctiles para aceptar recomendacións. E ao final é moito máis fácil que as rapazas terminen asumindo chegar a un acordo para algunha lectura e os rapaces son moi... De feito era un dos problemas, non? Se tiñas que poñer de acordo rapaces e rapazas, elas ao mellor se animaban a ler o que propoñían eles, pero despois eles chegaba o momento da verdad e non facían o mesmo. Eu creo que non están moi habituados a que alguén, en xeral, que isto é unha xeralización que seguro que hai casos variadísimos, pero, bueno, dame un pouco esa impresión, porque nos adultos tamén pasa. Quer dizer, sabemos que nos clubs de lectura de adultos tamén son predominantemente mulleres. Entón, que pasa? Por que non queren compartir lecturas? Hai moitos menos lectores, ao mellor, homes que mulleres, non? Pero, bueno, a desproporción sigue sendo moi grande en canto a participación. E logo, eu creo que permite incluir, sí, moito. E eu estuve en moitos clubs de lectura de alumnos que lían pouquísimo, que casi non lían, que só lían o que lles levabas ti nese momento puntual, pero que lles gustaba formar parte de un grupo porque empatizaban con aquelas persoas. De feito, os máis lectores moitas veces non participaban, porque non querían que tú lles dixeses que leran A ou B. Por poñer un pouco unha diferencia. Julio, que pasa cos varóns? É que, bueno, mellor non te enfades, Julio, nin que se enfade a xente das bibliotecas e dos clubes de lectura, pero esta mesa non é significativa. Aquí non somos 50 de 50, aquí sí, aí non. Bueno, que pasa cos varóns? Pero que pasa cos varóns dende pequenos, non? O resto falaron o mesmo que dixeron elas. Vou falar da miña experiencia persoal coa miña filla. Xa antes, máis ou menos, sabía un pouquiño, pero a miña filla non ten pendentes, mima. Claro, é tan difícil distinguir a un bebé dunha bebé. Claro, sin pendentes, claro, que se queren poñer, que se lle poñan, por favor. Pero atopeime con ese tal. Como lle regalas un balón de fútbol a túa filla? É que se cae o chan é que pode mancar as pernas e logo as faltas sentanlle mal. 2019, aínda me sigue dicindo xente esas cousas. Estou falando de alumnos de 12, 13 anos que mo están dicindo, que me preguntan. Nenos e nenas, que pasa cos varóns? Pois estamos educados así, e punto, e non podemos chorar lendo poesía, non se nos pode notar, e non aceptamos que as mulleres nos digan cousas, inconscientemente somos así. Generalizando, estou de acordo contigo, por favor, que ninguén me malinterprete, estou generalizando, pero generalizando. Somos unha pequena mostra, pero nas bibliotecas somos 1000 persoas e cuadra igual, e eu veño da Xenda 21 escolar e tamén éramos case todas mulleres. Eso sí, nos postos de decisión en moitos casos aí xa cambia un pouquiño. No momento en que metes a competición, o que comentaba antes dos clubes de lectura, o xogo de rol funcionaba moi ben.
si houbera competición, si houbera yo gano máis puntos que tú, entonces sí que había chicos. O momento en que era rollo colaborativo e aquí non gaña ninguén, me voy a jugar al futbolín. O seguinte punto, bueno, casi leo eu un pouco que teño, si estamos de acordo, porque eu escribín aquí unha serie de puntos. Penso que os que pertencen aos clubs de lectura, a xente que pertence, as persoas que pertencen aos clubs de lectura, teñen unhas melloras notables na oralidade, na adquisición de habilidades sociais, na calidade do debate, na inclusión dos compañeiros, na pertenza a outras asociacións, na mediación nas familias e con outros compañeiros nas suxestións de lecturas, na participación nas actividades do centro intra e extramuros, a celebración de efemérides, teatro, cine, radio, actividades como apadriñamentos, centros de maiores, etc. Digo porque vamos mal de tempo. Si queredes decir algún punto, si non pasamos ao seguinte, estades de acordo con este de que se produce isto, non? Con el. E último apartado que tiña marcado, ampliando horizontes, non? Tiña pensado que fixerades un balance, non, con respecto a este tipo de actividade, non? Roteiros, encontros literarios e artísticos, visitas a bibliotecas, librerías, revistas, xornais, asistencias a espectáculos. Digo rapidísimo, tal, para poder dar tempo a que poda participar o auditorio. A ver, eu simplemente vou dicir unha cousa moi breve, e é que eu creo que en xeral, e sabedelo tamén como a mí, os clubs de lectura son elementos dinamizadores. Se a biblioteca é un elemento dinamizador, o club de lectura é un elemento dinamizador tamén, está claro, non? Os rapaces que suelen participar, rapaces e rapazas que suelen participar nun club de lectura, o profesorado, os pais, nais, e é xente que ten certas inquietudes e que vai a ter outras en relación coas lecturas tamén, porque o que hai nas lecturas te leva a outros intereses a maiores, non? E se ademais lees algo que ti non lerías, que van a aparecer cousas descoñecidas, e para que vos fagades unha idea, por un exemplo, eu nunca tuve ningún interés no alpinismo ata que li un libro en manga de 5 tomos enorme que me recomendou alguén, chulísimo, que era La cumbre de los dioses, e a partir daquele momento tuve clarísimo que ese era un mundo do que podía saber algo e entender, non? E que tiña o seu atractivo. Entonces, sí que está claro que a lectura te leva a outras cousas, levaos a ter interese por roteiros literarios, por actividades culturales, por saídas, por un montón de cousas, porque ademais se retroalimenta unhas persoas e os rapaces e rapazas tamén te van, é como dicimos nós, eles mesmos nos dan a nós a veces tamén, non sei, como outra cultura que non temos, ainda que nos pareza unha cultura menor, digamos, non? E, bueno, eu creo que a nivel de adultos ten unha cantidad de posibilidades enorme, e moito máis aló dos centros educativos, non? Bueno, ahora tamén pola miña experiencia a marxe deles, pois che dá moitísimo xogo para moitas cousas. Eu uso decir que para ampliar horizontes moitas veces fan falta cartos, e poder gastar o 25% do presuposto de clubes de lectura en algo que non sexan libros, por favor, non se mosquen as editoriais. Que eu non digo que non compremos libros, porque hai que manter a industria, pero que levo 2 anos poder gastar solo o 25% e logo ter que facer roteiros e demais e cual, home, que se fíen un poquinho máis de nós que non hacemos isto, o sea, non digo eu, e ter que andar trampeando o departamento de música, dinamización, biblioteca e pedindo axudas por aí que logo andamos chorando, logo somos os choromicas do centro, xa ven o de música e tal. Pois ter a liberdade de poder gastar un poquinho máis para ampliar horizontes estaría ben. Totalmente de acordo estou. Eu, cando empezamos a facer roteiros, nós non había ese límite, non había un límite establecido. A partida que chegaba para os clubs de lectura non tiña un mínimo establecido para eso. De feito, pagábamos os autobuses seguro e o xantar que se facía normalmente nas saídas cos rapaces, pero bueno, eso en algún momento cambiou e si xa tuvemos que empezar a facer certos equilibrios. Sí, bueno, nos facemos as típicas saídas a teatros. O ano pasado si fomos a, como vedes aí, a ver a Divinas Palabras Revolution. Bueno, non controlo moi ben o tema este do presuposto, pero, bueno,
creo que normalmente o centro é o que nos colabora económicamente cos clubes de lectura e de momento non tivemos grandes problemas para facer o que queremos, que é basicamente levar os rapaces a ver teatro. Retiro literario non temos experiencia ninguna de momento, pero bueno, a ver se para o ano facemos algún. Declinamos ou facedes un... Eu creo que mellor, No, se alguén ten algunha consulta que non que... Perfecto. Pois pasados, entonces, nada, por cumplir o tempo, por nos non hai problema, pero digo que ven sempre ben o descanso. Entón, se hai alguén que quera preguntarlle a alguén... Non é unha pregunta, é unha suxestión. En todos os casos falaba desde que vos xuntades na hora de lecer. No noso centro, desde que a mí que a hora de lecer é de lecer, quero dicir, necesitamos todos descansar. Entón, o que facemos, claro, non nos xuntamos todas as semanas. Xuntámonos todas as semanas, pero temos un club de cada nivel. Entonces, pero utilizamos o día de temos clase pola tarde e quedámonos a comer no instituto. Eles encargan eles da o sea, traen ou encargan os bocatas ou tal. Comemos e de 3 e 5 a 4 e 10 temos o club. E dá moito máis tempo para falar, bueno, a eles encantalles, ademais, non sei se é polo libro ou por quedarse toda a panda xunta, pero funciona mellor que o recreo. A mí que o do tempo de lecer non me chega nada, non é un agobio. Entonces, bueno, é unha suxestión. E ademais, tendo en conta a veces a pouca puntualidade que temos os profesores, os sacalos, que hai rapaces castigados nos recreos, que hai exames en determinadas épocas, que teñen que ir falar cun profesor para saber a nota, é dicir, a veces é absolutamente impracticable. Pero, bueno, hai centros, eu, de feito, creo que para no que estou agora mesmo coa miña comisión e no que vou, que non teñen nin ese oco, porque non teñen tarde. Acaban ás 3 da tarde 2 días e non teñen tarde. No meu centro é que tiveron así na idea de salelle máis barata a xunta. Me estoy quemando mucho con a xunta. Bueno, salelle máis barato colleros en autobús, os rapaces, levalos ao centro de abaixo de Chantada, darlles de comer ali e logo subilos. E entón sí, unha cousa rara. Quitaron a cociñeira hai uns anos e tal. O sea, quedades no tal. Vale. Claro, pero entón entras tamén con un problema de gasto, quen baixa, quen non gasta, é complexo, por un lado. Por outro lado, o ano que ven teño máis horas de reducción porque vou a ser o fantástico novo coordinador da biblioteca por xubilación e entonces pedín máis horas, agardo que máis den, e sí, esa era unha idea que tiña, a ver como concilio. Pero estou de acordo contigo, o tempo de lecer é de lecer, pero, bueno... Sí, claro, tú non, a doce que sí, claro. E hai máis centros, que eu xa teño escoitado outros anos, que pasa que cada centro ten as súas propias dinámicas e de todas formas o do transporte sí que é un condicionante absoluto, porque calquera centro, inda que sea urbano, ten transporte. Entón, nese momento xa estás condicionando a unha parte do alumnado. Solicita unha compañeira do IES de Basella. Vamos rematar cunhas palabras criticando e rematamos así a Sí, ponencia. bueno, se me permitides como surdiu a idea de facer isto, é que a primeira vez que eu fixe unha xuntanza cos rapaces despois de ler o primeiro libro, quedei tan sorprendida, tan abraiada, tan maravillada pola capacidade crítica que tiñan do que leran, que me daba moita pena que só escoitara eu. Entón decidín gravalas e facer un pequeno vídeo que non é de gran calidade, nin moito menos, pero porque me importa é o contido, non a forma, sino o contido, porque me gustaba que toda a comunidade educativa as escoitara, que valoraran exactamente a súa capacidade crítica
E iso foi así como empezou criticando a Navasella, non? Este é unha pequena mostra de Temos dous, pero vamos poñer só un, vamos poñer o positivo, non? Bueno, Sí. por rematar. Sí. O negativo era o fracaso de antes, o de David Bowie. Es chungo, vamos a decirlo así, es chungo. Me sorprendió un poco, la verdad. Me pareció un poco de más. A mí me parece un libro moi fuerte, porque eu teño lido moitos libros, pero nunca un como este. A ver, a mí o libro pareceume que ten bastante violencia. Hay mucho uso, demasiado uso de la violencia. Exageraron un pouco. Wow, una brutalidad. Yo creo que igual lo que hace es estar criticando ese uso de la violencia en la adolescencia. Puede o dejarte muy tocado o puedes enfocarlos de una manera positiva. Tamén, na hora de pedir para o montón de significado, a verdad é que hubo peticións que pasáronse bastante. Al principio iban para demostrarle a Pierre Danton que tiñan el significado a vida, pero luego fueron en plan... Me quedó tan marcado todo lo que pasó en la adolescencia que me influyó en toda la vida. Te empieza a subir de madre muchísimo y ves a dónde puedes llegar si no lo frenas. Entonces, a mí me parece un libro moi fuerte, donde creo que en algunhas cosas se sobrepasou un límite que debería haber estado posto desde o principio. E que se foi perdendo pouco a pouco a idea principal que tiñan do montón do significado para convertilo nunha competición. Creo que además como crítica social ao nivel de violencia que a pérdida dos límites. E tamén foi un uso curioso, bueno, do diñeiro. O que ten significado non ten diñeiro que paga. Despois, se algo significa moito para ti, non o vendes. Justamente, as pequenas cousas son as que teñen máis valor. Por exemplo, para ti pode non significar nada. Por exemplo, esta folla. Pero para mí pode ser un recordo, unha esencia importante da miña vida. Entón, se para mí é importante, non xo vou vender. Claro, é iso que fai aquí, que al final pasa algo, porque non vou facer spoiler. Pero podemos hacer spoiler. Sí, faced un spoiler, a ver, ao final. Al final venden un montón de significado que tanto... A vender un montón de significado, quitas el significado. Perdelo todo. Se o vendes, é que non te importa. Pero aí que o Danton tiene a razón. Aí cando empezaron a perder o motivo principal lo que estaban facendo no monte, foi cando empezaron a dar un pouco a razón a Pierre Danton. E despois, cando venderon o montón do significado, foi cando lle deron totalmente razón a... Sí, pero Pierre Danton tampouco ten razón porque extrapola moito o sentido, porque se reduces a vida a un sentido de momentos que van a acabar, non ten sentido. A vida compónse de pequenos momentos que tens que disfrutar porque non se van a repetir. Me pareció un buen libro, la verdad. No sé, me suelen gustar este tipo de libros, de este estilo, podríamos decirlo. Bueno, pois nada, esperando que a escolla dos ponentes dese, digamos, ese abano amplio, non, vendo de sensibilidades distintas, e bueno, reinicio aquelas palabras que decía, que creo que nos refrenda, non, porque vemos que se existe motivación, se existen ganas de traballar, se existe ese estímulo persoal de poñendo todo de sí, bueno, pues creo que se chega a bo porto. O único que nos deran ideas, que creo que sí, porque foi amplísimo, non todo o que se nos propuxo. Pois nada, moitas grazas e boa tarde.